O Diario Oficial de Galicia publica hoxe, luns 12 de febreiro, a orde da Consellería do Medio Rural para a aplicación dos pagos directos á agricultura e á gandaría e das axudas ao desenvolvemento rural suxeitas ao sistema integrado da PAC. Son un total de 190 millóns de euros para preto de 33.000 beneficiarios galegos, que terán ata o vindeiro 30 de abril para solicitar ditas achegas. Entre as principais novidades da política agraria común cabe destacar que se establece unha nova definición para os pastos permanentes. Así, para as superficies de pastos arbustivos ou con arboredo xa non é exixible a predominancia de cuberta de erva ou forraxes herbáceas, sempre e cando as especies arbustivas ou arbóreas sexan utilizadas na alimentación do gando. Mantense o período principal de cultivo, que vai do 15 de xaneiro ao 15 de abril para os agricultores con máis de 10 hectáreas de terras con obrigas de diversificación de plantacións. Con respecto ao pago complementario para agricultores mozos, este incrementase do 25 ao 50% do importe do pago básico. Tamén se flexibiliza o período no que poderán solicitar a axuda respecto da data de incorporación. Estas achegas proceden dos pagamentos directos da PAC e das medidas de desenvolvemento rural. Para presentar a solicitude é obrigatorio facelo por vía electrónica e dirixida ao Fondo Galego de Garantía Agraria. A campaña 2017 da PAC ainda está en marcha, dado que estas tempadas comezan o seu prazo ordinario de pagos o 1 de decembro de cada ano e rematan o 30 de xuño do ano seguinte. A día de hoxe o FOGA leva abonado un total de 159,8 millóns de euros a 26.000 beneficiarios. Os pagos pendentes ata 170 millóns aboaranse proximamente e dentro do prazo que remata o 30 de xuño.